Bueno, esta mañán, o único que podo decir é que esta mañán mantivo unha reunión comigo a primeira hora desta mañán, onde manifestou a súa intención de abandonar o grupo e o partido e entra dentro do que é unha decisión personal. Non podo tampouco facer outra valoración, non? Neste sentido, de respecto o que é unha decisión personal neste caso. Pero se trata unha persoa con moito peso no goberno, non? Supoño que Bueno, é unha persoa moi afín, quero decir, é unha persoa moi afín, é unha persoa moi afín a mí, que evidentemente ninguén pode negar ou non podemos deixar de entender que era unha persoa na que traballábamos directamente, man a man, claro. Pero unha decisión persoal. Pero só hoxe ou... Non, a min comunicoume hoxe a mañá. É a primeira noticia que tiña. Hoxe a mañá. Como, bueno, si me permitides neso non vou a entrar, quero decir, el creo que vai a facer unha rolda de prensa despois e ou vai a comunicar, o único que teño que decir é que esta mañán a mí, por suposto, nunha reunión privada comunicoume a súa intención con carácter inmediato, non reversible, e por tanto, o único que podo decir é decir, respecto a esa decisión persoal. Esto sorprendeu, había algo que fixera... Sí, eu creo que esta decisión sempre sorprende, non? Creo que... Había sí. algo que fixera pensar... Non, non, non había nada, quero decir, pero en todo caso, repito, non vou a facer agora conjeturas, ni eu creo que a decisión a tiña tomada, eu non tiña coñecemento ni a min se me comunicara, ni por un tema que se pudera falar previamente, ou sea, mañá, a primeira hora da mañá, ás 8:15, foi cando non lo comunicou, me comunicou en primeiro lugar a min, e despois aos seus propios compañeros. En este caso, a concelleira Ana Fernández Morenza, momentaneamente hasta...